As miñas fontes de inspiración para a elaboración da pantalla son un pouco as imaxes que teño guardadas desde que son neno. Os recordos, os sonidos, os colores que teño guardados na memoria son os que intento de algún xeito incorporar á pantalla. O momento de satisfacción máxima no proceso da elaboración da máscara é a entrega. Eu creo que é o momento máis especial, cando lle entregas a máscara a esa persona, ver a súa cara, saber que para ela é algo importante e que a vai acompañar durante unha parte importante da súa vida en algo tan especial como é o entroido e a pantalla. Bueno, creo que a diferencia máis grande da máscara da pantalla dentro dos persoaxes que hai nos entroidos, nos diferentes entroidos gallegos, sobre todo da provincia de Ourense, é que a máscara da pantalla é algo exclusivo do entroido de Xinzo. É unha máscara que non se pode ver noutros entroidos.